En sí, en España, o Estado español, estos son dentro do que a OCDE, ou a Organización de Países máis económicamente desarrollados, España é un dos países que menos grava a propiedade. É dicir, estamos aí marcados en vermelho na media, pero bueno, temos aí países como Corea, Finlandia, Portugal, Austria, países onde o nivel de propiedade é moi baixo e se grava muchísimo menos. É dicir, España, un dos países con nivel de propiedade máis alto de toda Europa, de toda a OCDE, onde a vivenda ten máis propietarios, e donde incluso o estudio da OCDE din que a vivenda está en menos mans, é dicir, hai moita xente con moitas vivendas en propiedade, somos un dos países que prácticamente non chega ao porcento ao que hai gravar a propiedade, que é unha das cousas que históricamente teñen que facer os gobernos progresistas, que a xente que máis ten é a que máis pague a hora dos impostos. No caso da OCDE, isto non é a Unión Europea, senón dos países máis industrializados, España incluso está na media, pero como vedes, en un desliz bastante importante. Eso que significa que, a pesar de que a vivenda é unha parte importante dos presupostos municipais, non está suficientemente gravada, impositivamente, é dicir, que aínda hai un marco para que a vivenda ou a posesión da vivenda grave máis. Eso é antipopular, decirlo, que pagar máis pola vivenda, pero logo explicarei que hai a proposta que fai a esquerda, non só aquí, senón en moitos países, é unha proposta perfectamente asumible. Os concellos, fai pouco celebramos 30 anos de concellos democráticos, en bombo, platillos, fixeron as primeiras, reuniron outra vez as primeiras corporacións municipais, moi felices, porque aquí o Partido Comunista tiña concejales en casi todas as corporacións, se parecía que era unha forza viva. O que sí é certo que en 30 anos a denuncia que se fixera naquele momento por parte do Partido Comunista, que era a forza da que somos el rei da Esquerda Unida, de que en todo ese cambio social e cambio legislativo que estaban facendo se estaban olvidando os concellos. No ano 78 se introduce o IRPF, que nos descontan nas nosas nóminas, e xa daquela o Partido Comunista decía que unha parte importante do IRPF tiña aquí os concellos. Na verdade, tardou muitísimos anos en que esa parte do IRPF fora detraíndo para os concellos, e tamén unha das eivas hoxe en día que en financiación ten os concellos. Sucesivas reformas se foron dando máis competencias ás comunidades autónomas, o Estado das autonomías deu máis competencias, os concellos sempre foron os grandes olvidados desto. A realidade é que, a partir sobre toda a reforma do 2004, sí que hai unha cesión de IRPF, de IVA, incluso o imposto por o tabaco e o alcohol, hai unha parte de varios concellos, pero que eso sigue sendo moi pequena esta cesión para o volumen que logo veremos de actividade que fan os concellos, que non lle corresponderían en principio ao concello, que terían que ser outras administracións as que o fan. É dicir, levamos 30 anos de desenrolo de concellos democráticos, pero hai unha lei de financiación local completamente paralizada, porque, por exemplo, é moi difícil poñer de acordo con os grandes partidos sobre, por exemplo, cousas tan sinxelas como asistencia ou non das diputacións, que vale para algo intermedio entre a comunidade autónoma e o concello, que son as diputacións, é un problema realmente grave, e non hai un acordo político, ou polo menos non hai un interés por parte das comunidades autónomas que realmente bloquean desde fai moitos anos a reforma, o que se chamou o pacto local, ou a reforma de entes locais, é un problema realmente serio para que íamos legislando pouquinho a pouco cara a uns concellos con maior fiscal, con maior potencia fiscal. Si é certo, isto que comentaba, que se fixo un esforzo, os concellos entraron en barreras xa fai moito tempo, o Estado, a pesar de que tiña que tamén financiar as comunidades autónomas, deuse en conta disso, empezou a ceder pouquinho a pouco algunhas partes, digamos, os impostos indirectos, aqueles impostos que gravan o consumo, que son completamente antidemocráticos, porque pagamos o obreiro máis proletario e a persoa con 20 empresas en propiedade. Pero sí que lle máis fácil o Estado ese tipo de cesión, o tema do tabaco, unha parte dos concellos, o IVA unha parte dos concellos, o IRPF, eso sí que é certo que eso se dá aos concellos. Ahora ben, todo o mundo sabe que o IRPF o IVA en situación de crisis fluctúa, porque a los concellos en situación de crisis deixan tamén de recibir moitas cousas. Por exemplo, a lei antitabaco, se hai unha reducción do consumo de tabaco, tamén hai unha reducción de ingresos aos concellos cara a preparación dos seus orzamentos. É un problema tamén porque teñemos impostos indirectos. E logo existen todos os impostos directos municipais, é dicir, os impostos que gravan a propiedade, que gravan, por exemplo, no caso dos vehículos a tracción mecánica, por exemplo, o cabalaxe, todos esos impostos que todo o mundo coñece. O
O tema non é un asunto baladí diferenciar impostos directos e indirectos nos presupostos municipais, porque moitas veces, interesadamente, se di non va a subir la basura, non va a subir tal, pero a mellor está subindo outro tipo de imposto directo, como por exemplo pode ser o IBI ou como pode ser outro tipo de actividades. Nos pensamos que os impostos directos e a súa redistribución son esenciais para unha democracia económica. É dicir, os impostos que gravan a riqueza ou a propiedade teñen que pagar máis que máis ben. Eso en concellos, por exemplo, eu estudiei en Santiago de Compostela, pues todos sabemos que o IBI en Santiago de Compostela é altísimo, é unha das cidades máis altas do IBI de toda España, cando todos sabemos que Santiago de Compostela é unha das cidades onde menos xente ten en propiedade máis vivendas, porque sobre todo porque viven do aluguer a estudantes, é dicir, podemos falar de xente que paga o mesmo IBI tendo 50 vivendas que tendo unha. Nunha realidade bastante problemática a hora de configurar tamén orzamentos no caso do Concello de Compostela. E o imposto sobre construccións, instalacións e obras, que ese é o imposto directo básico, cando se fai unha obra, o imposto que se paga directamente, que en principio tamén é unha cesión histórica do Estado central e das autonomías, porque en algún momento se falou de que isto non o cobraran os concellos, se o cobrara, neste caso, a COTOC ou o Ministerio de Fomento. Históricamente, nos últimos 10 anos, o gran imposto, digamos, a gran recaudación económica dun concello é o IBI. O IBI que grava a propiedade de vivenda, hai unha realidade, e vos poño unha noticia porque vou para centrar, hai unha proposta histórica aprobada en moitos parlamentos e que incluso está recollida na Lei de Facendas Locales que se grave ata un 50% de tipo máximo a existencia de viviendas desocupadas. Nos, cando decimos de subir o IBI, non decimos subir indiscriminatoriamente a persoa que ten unha primeira residencia ou incluso unha segunda residencia, no caso de que esa segunda residencia sea herdada, é dicir, hai moitas maneiras de ir centrando ese problema. Ahora é certo que os concellos onde goberna a Esquerda Unida levan anos traballando neste sentido, dicindo vamos a facer algo co IBI das vivendas desocupadas. En Sevilla, que é un caso sangrante, porque aquí non sei se pongo dato, pero falábase de casi 40.000 vivendas desocupadas, aparte, moitas veces interesadamente nos barrios históricos de Triana, para que caian a cachos e logo poder recalificar e decir que un edificio en ruína. O Concello, gobernado por Izquierda Unida e coalición co PSOE, asumiu o ano pasado a subida dun 50% a esas vivendas. Eso significou, imaginado que pode ser un IBI, logo veremos o dato, pero un IBI de 40.000 vivendas, un 50% máis de recargo, eso dá unha capacidade de financiación importante aos concellos e posiblemente non supoña moito económicamente a xente que ten 2, 3 ou 4 vivendas. É unha proposta que incluso as federacións de consumidores asumiron como boas. Si é certo que é moi difícil, porque o Concello de Sevilla é moi difícil modular o precio da vivenda, porque é unha das grandes cidades de España, todos sabemos como funcionan as grandes cidades e a presión que hai dos intereses inmobiliarios, pero sí que o goberno conseguiu aprobar en pleno municipal e está levando a cabo sobre todo a primeira fase, que é a fase de investigar realmente que é unha vivenda desocupada, se realmente está desocupada, se é unha vivenda con interés especulativo. Eso é algo que é real, se pode aprobar. Un concello progresista como de Vigo, que ten, veremos logo o dato, casi 20.000 vivendas desocupadas, podía perfectamente aprobar en pleno a subida de vivendas desocupadas ata un 50% do IBI. Un debate importante, porque logo veremos, nos temos máis ou menos estimado, porque se fai un estudio económico moi forte, que podría superar no caso de Vigo, é un montante bastante interesante. Outro problema dos concellos, o caso de Vigo foi tamén importante, o IAE, o Imposto de Actividades Económicas. En 2003, xa isto foi un intento histórico da dereita, pero no ano 2003 quedou plasmado, se suprime o Imposto de Actividades Económicas a todas as empresas que facturan por debaixo de 1 millón de euros. No caso do Concello de Vigo significa que anualmente deixou de ingresar 10 millóns de euros. Bueno, o Concello de Vigo, por impostos indirectos, é dicir, por licencias de obra, por cesións de IRPF, de IVA de outras